Vizcaya! A que non sabes quen debe ver? Quen? O teu príncipe azul. Ai, non sei. Sí, filla, sí. Xa está seña de casandeira. Ou non creerás que nós te alimentemos durante toda a tua vida. E como é, como é? Como é? Unha xoia. Rico, acaudalado, pudente... E que máis, que máis? Ademais diso, é un home acomodado, potentado. E o máis importante, está forrado. Pero é guapo. Guapo? Nunca soñarías con un home tan guapo. E non só é guapo, tamén adiñeirado, pulento, rendista, que casi un magnate do melón. E do melón? Do melón? Pero que digo do melón? Do melonar. Do melón? Como cabezas os ten, filla, como cabezas. Melóns, terras, vas ver que feliz a ser. Pero é azul. Azul, azul... Oh, que nervios. Estou ben así. Estás preciosa. Ti queda caladiña e reina de casa e todo será ben. Caladiña, pero non te esquezas, que a túa é a derradeira palabra. Tes que dicir, sí. Que emoción. Ala, imos sentar aquí. Peche os ollos, filliña. Xa cheguei. Chico, dime, chico, que este é a súa casa, que non se anda máis, que se nos tamén, pero de momento sou por cosas de sí. Ben. Esta é a rapaza. Esta mesma, vale un peso e ouro. A min computa melóns que se non ven. Pois, así por riba, uns 200 melóns. Pero melóns normais ou de calidade superior. Ben, se estamos a falar de calidade superior, uns 150. Ben, acepto. A moza está de ben. Ten algúns defectiños que, pasarí por aí. Como debo ver? É o mellor que criamos nesta granxa. Demos o doble de aluminos, cos porcos temos paz de barra. Moi ben feito, iso mesmo. Fago cos melóns. E por iso mesmo me medran tan fermosos e podo vendelos a tan bo precio. Iso está moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben, moi ben. Inda que últimamente tive unhas perdas que me van desequilibrar o balance do ano. Que lle pasou? Pois que ia pasar? Un dos meus operarios que lle dixo a carretilla de melóns a súa moza. Esa sabe o que pasou. Comemos! Pero como se ia comer, animal? O que pasou é que morcou a carretilla. Por eso, sempre fun contrario a que as mulleres conducisen carretillas con melóns. Se Deus lles puso o moño, por algo será. Ten vostede toda razón, e máis que razón. Por iso na miña granxa está totalmente que as mulleres conduzan carretillas con melóns. Hai quen lle parece mal, pero eu sempre o fixen así, e dai non me apelo. Iso mesmo fixen eu. Cando casei, dixen a muller, ti a calar, e a carretilla nin ma toques. Moi bendito! Puxen a ganchilla, sacos a man. Novos sacos, sí señor. Excelentes para transportar os meus melóns. Se lle gustan, esta mesma noite, meto 10 sacos na maleta nena, por sacos que non queren. Pois moi agradecido, porque isto dos melóns se me unha parvada. Pero non pense vostede que son fáciles de transportar. Sí, sería máis doado se os melóns tueran o diámetro das cebolas. Sí, pero para iso xa están as cebolas. Cala a boca! Bueno, é verdade, pero moitas veces pensei eu niso. Pero despois volvo a pensar, e se fosen máis pequenos, non terían o mesmo tamaño. Ben pensado. Sí, pero despois volvo a pensar, e se son máis pequenos, é máis fácil poñelos nos fronteiros. Os grandes negocios xiran moito en torno ao espazo. Falando de espazo, oiu vostede iso das viaxes siderais? Sí, algo inde que non sei quen nin como a Campuna. Polo menos nin a pisou. Ai, a lúa, gran lugar, ben mirada, é como un gran melón. Nunca me decatara, pero no di, hei de recoñecer que ten vostede toda a razón. Vai lle parecer unha parvada, pero estou plantexando moi seriamente plantar melóns na lúa. Alguén dixo lúa, eu son experto en lúas. Ai, lúa dourada, lúa de papel, contigo soñei e a miña pela arrepíase tola, ao sentir nos meus beitos outros cheos de mel. Onde está a moza? Onde ela está? Desexo ao meu lado para non perder ningún dos seus vivos. Procuro doncela, procuro un dosel, que o que eu tiña, vendino moi ben. Oh, quen és? Quen és, fermoso mancebo de ollos grandes, de grosos feitos e máis brancas?
brancas como queixos. Eu son o teu príncipe azul, o príncipe que ti esperas, saído das túas fantasías desde moi lonxanas terras. Só a túa imaginación me fixo vir aquí. A miña imaginación. Pois claro, non estima no escala, a que soña coa noite, a que canta coa alba, a que lle pon moito aceite cada día en panar. Eu condeno a figura tal e como lle dá a gana. Déixame que te salle dunha vida tan aceitosa. Co aceite engorda moito e tes que estar ben fermosa, pois un príncipe gallardo como a min merece unha bela esposa. Oh príncipe ben amado, a túa chegada demorada parece que chega tarde un pouquiño de casada. Mon pai quereme casar con Enrico da aldea. Eu non quero desposarme con melóns e ideas. Non perdas as esperanzas, fermosa nena, que os príncipes descansan cando sacan as polainas. As polainas? Déixame acabar, fermosa, a perorata comezada, que a muller presurosa nunca deixa acabar nada. Acaba, príncipe bello, acaba, príncipe azul, que a noite ven encima, teño que acender a luz. Non acendas, que a noite as sombras as negruras prestanse a baixa voz e a amorosas aventuras. Fálame de amor e xa, que eu de amor morro sen que poida sequer acatar. Fálame de amor, que xa morro por saber os efectos que le veñen das cousiñas de querer. Fálame de amor, fálame xa dunha vez, que se faltar, en espera. Se queres, criaturiña, de amores eu falarei, pero tens que decalar un pouquiño para ver se collo o fío perdido. Se o fío volvo a coller para me centrar no tema. Que querías, Isabel? De que modo de que se orte, terei que darlle a razón ao príncipe azul para enamorar a cariño en condición? Coa cabeza baixa e os ollos nos pés, sentiraste moi honrada se consegues falar con ele. Tes que lle amosar axiña con cándida sinxeleza as túas artes na cociña e os teus valores na mesa. E unha vez que cos teus dons te chegue ele a coñecer, é posible que consinta contigo permanecer. Mentras o teu bla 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 polos seus ouvidos se meta, hasta amosar indefensa e caer diante dos seus pés, porque a misión derradeira do príncipe é recoller as nenas que non teñen forza apenas. Por que teño que caer? Porque a misión derradeira do príncipe é recoller as princesas que caen despois entre os pés. E se o golpe é ben forte, e despois te portas ben, regalarás unha cimeira e unha bonita olla express. Para sentir, se podemos incluir comida, tú non olles tres. E onde poderé atopalo? Onde atopalo poderé para poder veneralo e coserlle os corsés? A cousa non é doada. Pode estar ali, alá ou acolá. Moi lonxe ou moi cerca, adiante ou detrás. Atopar é fácil, xa que ao fin depende do ben procurar. Hei de atrever Rosoína a abordar tal aventura. Eu que teño tanta presa en conseguir aventura. Hei marchar de improviso, salvar perigos mortais. E será de improviso o pretendente do meu pai. Non sei se me atreverei, porque o problema é moi feo. E tal vez eu non podo atopar o que desexo. Eu máis non se podo facer, criaturinha. Ti pensáchesme, e eu vim. E cumplín moito máis que ben. Ti consello me pediches, e eu dinche máis de 100. Adeus, pois, criaturinha. Eu sempre te dixe, o mellor paraíso son os melóns. Moi ben. A min, que non me tomen o pé. Maravisca! Que pasa aí? Ven sentar aquí. Que dirá xo non te pode dar ben? Ten vostede que perdoar. Estas mociñas dose día non se saben que teñen a cabeza. Pero que me vas contar ti a min? Se viven nas miñas propias carnes. Coñece vostede o meu irmán Arbuschof? Ou sí, que tamén se dedican aos melóns. Non exactamente. Os seus melóns son máis pequenos, máis finos, máis verdes, máis ben, semellan pollos. Ben, a verdade é que sí, que se veñan máis ben pepinos. Bueno, pois o caso é que un día deulle por casar. E en vez de casar cunha moza do pobo como é debido, fui casar cunha de máis heladas montañas, filla dun palomiteiro. Pero, palomiteiro en que sentido? Pois en que sentido iba a ser? En que criaban palomas. Non, home, non, que tiña un posto de palomitas a saída da taberna de Monfredgoch. O que eu che dicía? Ben, o caso é que esta rapaza quería montar un negocio como os seus pais. E iso a que se debeu? A que se ia de ver? Quería ser empresaria da soa. Como era moi sabida por ir 2 anos a escola. Que barbaridade! 2 anos! Quitándolle o pupitre a un pobre rapaz! Sí, meu fillo, sí. Pero o problema foi que o meu irmán, que é moi pusilánime, permitiulle montar o posto. E a partir de aí, todo foi un desastre. Que pasou?
Que ia pasar? Que a casa estaba a medio recoller, os nenos a medio atender. Un desastre. E o seu irmán? O pobre do meu irmán, ao chegar a casa e ver os fillos tan sós, ia chorar a taberna. Pobre home. Foron uns tempos moi duros. Meu irmán, o pobre, ao chegar de traballar cos melóns, ia afogar as súas penas non encontrando consolo para a súa sorte. E a súa muller? Foi que a familia se viña baixo? Non facía nada. Que va? Ela estaba encantada co éxito do seu negocio. E non tiña ollos nin tempo para outra cousa. E meu irmán, o pobre, seguía indo a chorar a taberna un día tras outro. Como acabou a cousa? Por sorte, o negocio do millo caeu e a miña nora arruinouse. E a partir de aí, deuse conta de que como na casa, co marido e cos nenos non ia estar en ningún sitio. E si, ela as tarefas do fogar e los melóns. O que non quita que ela de vez en cando arrimase o ombro para axudar a cargalos. Que historia tan bonita. E que as mulleres son como os melóns. Hai que saber catalos, e ainda así, hai veces que saen con amargor. Canta razón. A rapaza esta non quere aceptar o seu propio negocio, non? Como se lle ocorre? Nunca lle consentiría. A nós é unha familia do máis decente. Moi ben, porque isto alarga, pode ser motivo de conflicto. Non, Manolistaria, o que lle manden. Ben, como os melóns, hai que crialos e disfrutalos. Boa filosofía, Ñocho. Boa filosofía. Sempre foi. Por iso cheguei onde cheguei, a ser o meirande produtor de melóns do pobo. As miñas conviccións son estas. Melóns e a vivir a vida que son dunha vez. E así pasou o tempo. Moito tempo. Bastante. Uns 3 minutos diarios na semana que empezou a pasar por aí hoxe. E como acabou a cousa? Pois como eu son moi recatado e me centraba nos meus melóns, esta muller perversa deulle por mostrarme o nocello. A mostrarme no cero. Sí, con estes mesmos ollos o vin. E cando incluso me agachei para constatalo. E cando vin que era certo, entraron unhas ganas de agarrarlle a perna e... Pero o que está contando é terrible. Un escándalo. Sí, vi esas leguas, que esa muller perversa viña a casar conmigo para ser ela que mangonease o negocio dos melóns. Así que a denunciei e levei nos tribunais por acoso. Ben feito, moi ben feito. Querenlle os gozanos de traballos forzados. Sí, ao principio na cadera, despois... Pois a xiña de Nocibar, que lle o tempo a topar marido. O caso é que se fixo xustiza, porque non pode ser que estas mulleres vayan por aí provocando os homes que só viven de cara ao seu melonar. Esta, ademais de libertiña, era unha amiguinha parda. Xa postos, podía ter disimulado e fingir que ia coller o autobús. E di, que paraba todos os días ao lado da súa hora? Todos os días. Onde paraba o autobús? Aí, exactamente. E que quedaba a agardar ali? Sen moverse un pelo. Que descaro. Se aínda polo menos fose coller o autobús, aínda se entendía. Pero... Ben, ok. Vamos tratar a rapaza. Hasta aquí. Vamos tratar como se trata nestos casos. Sabe coser? Como os anxos. Traballadora, Traballa cando lle manden. cociña. Todo fai ben, salvo... Fais a empanada que lle boto demasiado aceite. Iso non se pode permitir. A ver a que corrixir. Vostede corrixa sen medo. A donde? Leva a súa roupiña, a súa camiña, os seus útiles de limpeza... Eu da casalle de bodas. Trouxen o mellor melón do meu melonar. Bueno, filla, ti des a derradeira palabra. Di sí. Non te esquezas, Rosalinda, do príncipe que te espera. Tes que atopar agora. Receita a meloeira. Sí, o meu príncipe azul, teño que ir buscar. É querelo, é adoralo, é coidalo, é mimalo, é facer que sexa feliz, cociñando para el, coséndolle e coidando dos vosos fillos. Agarda, esa vida xa tiña con o melonar. E que ese futuro non o quero. Prefires os melóns? Non quero menos un príncipe azul. Ai, a mí non me digas nada. Eu son froito da tua cabecilla. Eu non teño culpa de que me imaginas así. Basta! Sí. Non! Adeus, Toño, por testemunha, que así non casarei. Sí, e a
senté